Ola, ola, que tal? Un saúdo a todos e a todas e benvidos a unha nova edición de Todo está nos libros, a este espazo de radio no que cada semana ou cada vez que nos achegamos ao fin de semana, pois achegámonos ás bibliotecas de Oleiros coa sana intención de recomendación literaria que, como sempre facemos dende as bibliotecas fanos, dende as bibliotecas de Oleiros, pois as bibliotecarias e os bibliotecarios do noso concello. Nesta ocasión será María José Expósito a encargada de traernos as recomendacións desta semana. Que tal, María José? Como estás? Hola, que hai? Que tal? Como estades? Benvida, como sempre. Gracias. Xa saben os nosos ointes habituais que todas as semanas, todos os venres, o que facemos é dúas recomendacións. Eso non significa nada. Facemos unhas recomendacións, pero logo tamén recomendamos que visiten as bibliotecas e que busquen ali o que máis lles gusto e lles pode gustar. O que pidan recomendacións tamén cando cheguen á biblioteca, que encantadas les recomendamos. Exactamente. Encantadas, encantados. Moi ben, pois... Hoxe, para os máis empezamos polos máis pequenos da casa, se che parece. Sí, sí. Traigo un clásico, a verdad, para mí me parece que é un clásico. É a historia do touro Ferdinando, o seu autor é Munro Leaf. Fantástica historia, fantástica efectivamente, historia. Sí, sí. Está ilustrado por Robert Lawson. A editorial Calandraca recupera con esta edición a primeira versión en blanco e negro deste clásico que para min está totalmente vixente. É un libro que data do ano 1936 e está escrito por, como acabo de decir, por o norteamericano Munro Leaf. É un conto que, aínda que ten máis de 80 anos, pois segue a estar vivo. Agora parece que últimamente incluso máis que nunca, ¿no? Efectivamente, pero segue a estar vivo, pero tanto interese, ¿no? que pode ter o público en xeral, o público máis novo, como a mensaxe que é moi importante, non? Unha mensaxe de liberdade, de tolerancia e sobre todo de exaltación do diferente. E ademais sorprende porque foi sumamente revolucionario, non? Dado a época na que foi escrito. Imagino que fai 80 anos isto. Foi totalmente revolucionario, claro. Este estilo de mensaxe, non? A verdade que para o autor significou ser recoñecido realmente, é a súa obra máis famosa. Nesta edición, Calandraca recupera as ilustracións de Robert Lawson, que era un gran amigo de Munro. Realmente, Munro escribiu o libro para él, para que se divertira ilustrando, xa que sempre se queixaba de que tiña que axustar os seus debuxos ás ideas dos editores, non? Entón, Munro o que fixo foi, el escribiu cada folla de texto que ele escribía, estaba ilustrado na seguinte folla por Robert, non? Hai unha edición tamén do ano 1966 aquí en España que está editada por Lóguez, na que as ilustracións non eran de Robert, sino de Werner Klembe, que incluso con ela recibiu un premio, o premio Manzana de Oro da Bienal de Bratislava, e que son dibuxos con moitísimas cores, sobre todo azul, verde, añil, que reflexan o campo, o mundo do toreo, pero había quen os relacionaba tamén cos cores da bandeira republicana. A historia do touro Ferdinando é un conto para nenos, é unha historia que transcorre no sur de España, en Ronda, famosa pola súa praza de touros, e tamén pola ponte de Ronda, que o ilustrador Robert Lawson se recoñece, ilustrou nunha das ilustracións do libro, e se recoñece esta ponte o lonxe. Temos que decir de Ferdinando que non é un touro ao uso, é un touro sensible. Frente á bravura dos outros touros, pois prefire a tranquilidade do prado, o arrecendo das flores, pero como todos os touros, Ferdinando vai crecendo, se vai convertindo nun estado forte e robusto. Así que cando un día os apoderados das prazas de touros chegan en busca de animais, pois de repente sae un touro asustado, correndo, embestindo e dando cabezazos. Este non é outro que o pobre de Ferdinando, o que acaba de picarlle unha abella, non? Así que quedan tan abraiados. Claro, quedan absolutamente impresionados polo... Claro, entonces din, este é o mellor touro, o máis forte, pero
lo levan á Plaza de Toros, ao Monumental de Madrid, e ali Ferdinando senta no medio da praza e o que fai é aspirar o aroma das flores dos adornos que levan as damas que están nas bancadas. Non lle importan nin as provocacións do matador, nin os abucheos do público, nin nada. Así que decepcionados levan a Ferdinando outra vez ao seu fogar e ali vivirá moitos anos tranquilamente baixo a súa sobreira preferida. A verdade é que esta historia dun touro español que non quería torear, pois puxo dos nervios ata o mismísimo Franco, no seu momento. Publicouse pouco antes da contenda civil española e foi visto polos militares golpistas con bastante desagrado, polo que consideraban unha burla en contra do bando nacional e a favor da República. No ano 1938, Disney o adaptou a un corto de debuxos que para min foi magnífico. Eu recordo costo, porque xa temos unhos anos, recordamos sobre todo ese corto de Disney, e que ademais conseguiu o Óscar o mellor curtometraxe no ano 1938. E bueno, como ti ben decías ao principio, agora está moi de moda esta historia porque no ano 2017 a Fox pois fixo tamén unha película de debuxos animados dirixida polo director brasileiro Carlos Saldaña, pero bueno, para min é unha versión un pouco mexicanizada, por así decirlo, pero bueno, que todo está ben para recoñecer a historia. Eu animo a todos os papás e as mamás a que lle lean este libro e a que leven este conto para que o lean os nenos, porque de verdad que ten uns valores maravillosos. O touro Ferdinando seguramente será un heroe para moitos deles. Claro que sí. Bueno, para que idades recomendamos este pues libro? Eu creo, xo sei que a partir de 6 anos tranquilamente os nenos poden lelo ou axudado polos seus pais, non? Temos nas bibliotecas de Rialeda, Santa Cruz, Lorbén, Mera, Dorneda e Nós. O sea que hai unha ampla oferta en este caso para acceder a ese libro. Sí. De feito, por exemplo, aquí en Santa Cruz temos esta edición de Calandraca, pero eu recordo en Mera que tiñamos a edición de Logues, a edición antigua do ano 66 de Logues, que era tamén preciosa. Moi ben, pois esta sería a primeira das recomendacións desta semana, para a xente máis cativa, para os nenos e nenas, e agora faltanos pois a recomendación que nos traes tamén para os adultos. Pois traigo un libro de Manuel Gago, editado por Xerais, O exército de Fume. Esta é a segunda novela de Manuel Gago, nos vai a mergullar nun relato de acción que mestura historia, lenda e totalmente ficción. Para min unha historia de heróis anónimos, a verdade é que Gago nos mete na historia e nos fai a veces incluso dubidar aos lectores se os feitos foron reais, os feitos que conta foron reais ou non. Transmite en cada capítulo unha sensación de sentirte inmerso na historia como un protagonista máis da época. Ata parece que sintes o arrecendo da bravura do mar na costa do Roncudo. Para mí unha novela engaiolante, escrita con un verdadeiro amor e un respeto total hacia os feitos históricos acontecidos na Galicia posterior á Guerra Civil, nos albores da Segunda Guerra Mundial. E os lectores vai a facerlos reflexionar ata que punto a presenza dos alemáns na España fascista foi decisiva ou non, non? Si todas eso que se fala das tramas de espionaxe, contraespionaxe inglesa e alemana, pois realmente resultou para eles que Galicia era un lugar estratégico na contienda, no? na Segunda Guerra Mundial. O panorama que nos presenta Gago é o de Galicia a principios do 1942 e nos vai presentando diferentes personaxes. Por un lado temos a Celia, unha mestra moi xoven que chega ao seu primeiro destino nunha aldea da Costa da Morte, unha aldea que vive mirando hacia o mar, non? Un mar e unha costa a que tamén miran tanto nazis como aliados que combaten polo dominio do Atlántico e do Mediterráneo. Isto sucede na costa, pero no interior temos a resistencia, temos os maquis, que siguen teimudos enfrentándose ao poder de Franco.
Mentras vamos avanzando na lectura, pois Gago nos presenta outros protagonistas. Un pintor coruñés que vive en Vigo e que ten que resolver un peligroso e terrible encargo. Todos os personaxes que nos vai a ir presentando van a ir cruzándose no medio das luces e sombras dunha Galicia da posguerra chea de fame e de pobreza, non? Para os nazis, Galicia parece ser que pode xogar un papel interesante, porque as súas rías poden ser bases para abastecer aos submarinos alemáns, xogando un papel semellante ao de Gibraltar para os ingleses para poder dominar o Mediterráneo. Bueno, o autor utiliza a estes personaxes ficticios como Celia, ou o guerrilleiro Ramallo, ou a Brais, un xoven canteiro, para cambiar o curso da historia. E ao seu lado van a aparecer outros protagonistas que son reais, como este pintor do que acabo de falar, Urbano Lugrís, ou o gran estadista inglés Churchill. Aí está o clave do éxito da novela, non? Vai visibilizar un conflito que foi real, empregando neste formato de novela, utilizándolo como diría eu, un difusor social e histórico moi importante. A min, por exemplo, me parece que o papel dos maquis en Galicia foi moi importante da resistencia frente ao poder de Franco. Para min foi moi importante e, sin embargo, aquí a memoria histórica a veces nos representa un pouco envolto en lendas, non? Como se foran unha lenda. De feito, aquí a resistencia foi donde máis anos durou, non? E o temos como moi olvidado. Pois aquí Gago nos fai unha loa a todos esos maquis, non? En fin, estamos ante unha novela histórica, pero os personaxes ficticios de Celia e Brais, unha mestra e un canteiro, serán os que poñan un pouco o punto emotivo a toda esta historia de aliados, nazis e espionaxe. Pois eles, Celia e Brais, pois porán o punto emotivo na historia de amor, de inocencia e de paixón, que adelanto que sorprende moito polo desenlace, non, da historia. Claro. A verdade é que a min foi unha novela moi engaiolante. Manuel Gago, esta é a súa segunda novela. A outra novela de Manolo Gago tamén se pode encontrar nas bibliotecas, en todas as bibliotecas do Concello. Trata tamén sobre o contrabando de imaxes religiosas roubadas, o sea que son temas moi interesantes e sempre relacionados co noso país, non? O título dixéchesme que era o Exército de Fume, non? O Exército de Fume, o Exército de Fume. Bueno, este libro témolo nas bibliotecas de Rialeda, Santa Cruz, Mera, Lorbé e Dorneda. Vale, tamén temos, digamos, que en varias das bibliotecas se pode atopar. Se pode atopar. Pois estas son as dúas recomendacións desta semana. Unha, esa deliciosa historia do Toro Ferdinando, e outra, pois, este Exército de Fume de Manuel Gago. De Manuel Gago, sí. Bueno, non sei se antes de rematar, se temos algunha cousa que destacar das bibliotecas. Todas estades xa agora, digamos que funcionando con normalidade, non? Efectivamente, sí, todas inmersas nas actividades de contacontos polas tardes en cada biblioteca. Tamén recordar aos nosos ouvintes que hoxe pola tarde comeza a andaina do Club de Lectura de Literatura Fantástica na Biblioteca Rialeda, ca lectura de En el nombre del viento de Patrick Rothfuss. Siguen os contacontos, hoxe temos contacontos na Biblioteca de Nós, Medía miña Concharo Pita e Medía miña compañeira, que poden acercarse todas as persoas porque todavía tiñan plazas. Se pode chamar a primeira hora para ver si se poden apuntar. Claro. Por certo, con respecto a eso, hai que recordar que agora sempre hai que chamar á biblioteca e reservar praza para asistir a estes contacontos, non? Todas as actividades de pola tarde de contacontos en calquera biblioteca, hai 10 días antes, hai que apuntarse. Hai que apuntarse, moi ben. Moi ben, María José, pois como sempre un placer e moitísimas grazas por acompañarnos estes minutos e por traernos estas fantásticas recomendacións. Moitísimas gracias a vos, Xosé. E a recomendación xeral para todos é que visiten as bibliotecas, que temos moitas e ademais hai moito donde escoller. É moi interesante. Exacto, non só libros, sino tamén películas, etc. DVDs e CDs, de todo. Claro. María José, hasta outro día, moitísimas grazas. Moitísimas gracias. Hasta logo, Xosé.